Pois como dicíamos, unha das citas desa xornada está na cidade de Herculina. Ali esta noite celébrase a primeira gala benéfica do Banco de Alimentos da Coruña. Trátase de homenaxear os voluntarios que traballan no reparto de alimentos a eses centos e centos de cidadáns da cidade que máis o necesitan. Temos ao teléfono a Álvaro Lago, que é voluntario e unha das persoas que está organizando esta gala benéfica. Álvaro, que tal? Moi bons días. Moi bons días. Bueno, Álvaro, non sei se é un pouco cedo para chamarte porque a gala é ás 9 da noite, non? Bueno, levamos traballando xa un par de horas, hoxe é un día importante, entón queremos que este todo perfecto, co cal non é cedo nin moitísimo menos. Cal é o objetivo desta gala, Álvaro? É no Hotel Riazor, pois Sí. consideramos que o Hotel Riazor é un emblema da nosa cidade, un hotel familiar, fabuloso, ali onde está disposta a exposición xa desde este momento, onde esta noite oficiarase a gala. Unha gala que se fai, por qué? Por que se fai esta gala, Álvaro? Faise por homenaxear os voluntarios que fixeron posible a nosa labor dun tempo a esta parte, e tamén os colaboradores, e tamén para coñecer a novos amigos e dar a coñecer o Banco de Alimentos a máis cidadáns coruñeses. E canto tempo leva en funcionamento este Banco de Alimentos da Coruña? O Banco de Alimentos, a súa fundación data do ano 1994, e dende entón distribuíronse gratuitamente máis de 6.875 toneladas de alimentos. Nun primeiro intre, pois o Banco de Alimentos centrábase en distribuir estes alimentos entre outras organizacións importantes, como poden ser o Padre Rubinos, o Asilo de Ancianos de Irís, Cáritas, a Cociña Económica, e dende outubro de 2009 o Banco de Alimentos da Coruña puso en marcha un plan de axuda ás persoas necesitadas co que tenta mitigar os efectos negativos de dita crise en moitas familias, sin abandonar a súa actividade anterior. Esta celebración vai ser entón para homenaxear a todas esas persoas que colaboran día a día sin ningún interese. Sabemos que a gala vai estar presentada por Moncho Borrajo, que colabora desinteresadamente. Tendes unha poxa, tendes unha subasta ou algo, ou que é o que iades facer, Álvaro, esta noite? Durante esta semana estivo exposta unha grande selección de obras por cortesía de Galería Atlántica, que nesta ocasión prestáronse a axudarnos nesta primeira gala, e tras a cena, pois o propio Moncho Borrajo vai oficiar unha subasta de arte co fin de recaudar fondos para o desenrolo dos proxectos do Banco de Alimentos da Coruña. Cantos ides estar, aproximadamente? Xa tendes unha aproximación ou non? Sí, podemos facer xa unha aproximación, nos calculamos que estaremos ali congregados 200 personas aproximadamente. 200 persoas. E se alguén máis quere pasarse, non ten máis que facelo, sería esta noite na Coruña. Hotel Riazor, non? Hotel Riazor. Ai, que me atraco. Ás 9 da noite. Esas 200 persoas son todas voluntarios, Álvaro? Moitos son voluntarios, outros son socios colaboradores, outros son persoas interesadas en coñecer a nosa labor, cargos públicos. É unha xuntanza un pouquiño de todos os que, dende o meu punto de vista, debemos coñecer a actividade do Banco de Alimentos que tantos anos leva intentando botar unha man na nosa cidade. Pois que recardedes moitos cartos e sobre todo que o pasedes moi ben, Álvaro. Moitísimas gracias. Por descontado, con Moncho Borrajo mal non o imos pasar. Coa calidade que ten a xente da Coruña, tamén en temas de recaudación tamén temos unha boa perspectiva. Ata logo, Álvaro, moi bons días. Igualmente, moitísimas gracias. Esta é unha actividade para esta noite. Se queremos participar desta actividade solidaria, máis cousas, Nuria. Hotel Riazor na Coruña. Actividade do Banco de Alimentos que tantos anos leva intentando botar unha man na nosa cidade. Pois que recardedes moitos